En 14 de setembro, o cometa interestelar batizado de 3/diagonal Atlas desafiou todas as expectativas, explodindo en luminosidade e exhibindo un veo esverdeado fantasmagórico con medio milao de kilómetros de largura, 8 veces máis rico en dióxido de carbono do que en agua. Seu aumento repentino deixou até astrónomos experientes atordoados, en cuanto fórums de discusao e canais oficiais fervilaban de perplexidade e preocupacao. Neste instante, o 3/diagonal Atlas estáse aproximando rapidamente de unha pasaxén próxima a Marte, arrastando unha cauda antiapontada para o Sol, ao paso que a maioría dos grandes observatorios mergulou no silencio. Cuanto máis o 3/diagonal Atlas se aproxima de Marte, máis alarmante ele se torna. O que provocou tal anomalía cósmica? E por que dados esenciais está o desaparecendo justamente cuando o enigma se intensifica? As respostas cuestionan nosas nocoes sobre natureza, tecnología e sigilo. Os indicadores comecarán a fugir do padrao na noite de 7 de setembro. Analistas de planilas, algúns en Tokio, outros no Arizona, virán seus gráficos en tempo real se desviando do roteiro previsto. O 3/diagonal Atlas, que debería ganar brilo en fracoes de magnetic por semana, saltou 1,6 magnitudes en menos de 72 horas. As primeiras medicoes brutas, registradas e enviadas por amadores como Robert M. Cenor e Kayo Shimoto, registraran magnetic 10,4 ás 11 UTC e depois 8,8 pouco antes do amanecer. Pico as Sim Nao e mero de tal. E alarme estridente. En poucas horas, a lista de emails do cometa OBS e o Forum Cloudy Nights transbordaran de novos pontos de dados. Cada marca no gráfico ultrapasando a curva projetada. O habitual aumento gradual virou unha parede íngreme. O salto de 1,6 magnitudes implica que o cometa refletia de repente 4 veces máis luz do que os modelos permitían. Imagine o interruptor de intensidade virado ao máximo no medio da escuridao. Algúns defenderán que se trataba de unha erupcao, bolsao de CO2 escapando pela crosta. Outros murmuraran sobre falas en instrumentos, efeitos de abertura, o perigo de confundir a coma extensa como verdadeiro clarao. Mas os dados continuaban a chegar. Cada nova entrada contestando as normas antigas. Por algunhas horas electrizantes, a narrativa pertenceu aos vigías noturnos amadores. Seus gráficos cruz, postados en tempo real, tornáranse o coracao de unha observacao celestial global. Ninguén sabía o que o próximo ponto traría, mas todos compreendíamos que estaba en jogo. Cuando a curva de luz se rompe, o universo está susurrando algo para o cual aínda non temos palabras. Os valores sao impresionantes. Até meados de setembro, o 3/diagonal Atlas, como núcleo nao maior que 3 kilómetros, tal vez ben menor, liberaba dióxido de carbono a unha taxa de 129 kg por segundo. Para comparar, iso equivale a unha pequeña carga de caminao de gas congelado se vaporizando a cada minuto de objeto menor que a maioría dos parques urbanos. As imaxens máis nítidas do Hubble limitan o núcleo sólido a cerca de 2,8 km de diámetro. No entanto, o envoltorio nebuloso de gas e poeira, inchou para máis de 700. 000 km de diámetro. Iso é quase o dobro da distancia da Terra á Lúa, tudo originado de único grao gelado. Nao se resume apenas a o tamano. A composica o química en si se recusa a seguir padroes. A maioría dos cometas do noso sistema solar desperta devagar, impulsionada pelo gelo de agua que sublima a medida que a luz solar se aproxima. Aquí, a agua é coadjuvante. O telescopio espacial James Webb, con seu espectro de 6 de agosto, detectou unha proporcao de dióxido de carbono para agua de 8,1. Iso nao é só incomún, é algo fora da curva. A esas distancias, cometas do sistema solar geralmente exhiben máis agua do que dióxido de carbono, moitas veces por factor de 10 ou máis. Os números do 3/diagonal Atlas inverten esa orden. O dióxido de carbono reina supremo, como a agua en segundo plano distante e o monóxido de carbono en terceiro longínquo. A equipe do JWST, sopliderán cada espectroscopista doctora. Alessia Fronzi, destacou a irregularidade nos lancamentos iniciais de dados. Os modelos de seu grupo prevían aumento gradual de actividade conforme o cometa se aproximaba do Sol.
Mas a realidade era efeito estufa descontrolado, con dióxido de carbono jorrando muito além do ponto en que a agua mal comecaria a semexer. Nas palabras dela, estamos diante de cometa cujo motor funciona como combustível totalmente diferente. As consecuencias vao além da química. Imagens de alta resolución de redes terrestres e telescopios orbitais revelama coma entremeada por filamentos de plasma poeirento, estruturas filiformes que se extenden por decenas de milares de kilómetros, contorcéndose e mudando en escalas de horas. Esses naos ao os amplos nimbos uniformes comuns en cometas ordinarios. En vez disso, sugeren procesos fora do equilibrio, tal vez até fluxos organizados, como se o núcleo estivese perfurado por jatos ou aberturas que direccionan gas e poeira ao espaco en correntes discretas e potentes. Tudo iso de núcleo tao diminuto que súa área superficial mal explica a producao de gas observada. A física exige pelo menos 8% de superficie ativa para coincidir apenas coma producao de agua medida, e as taxas de dióxido de carbono indican liberacoes aínda máis intensas. Modelos de elevacao de graos propoen que erupcoes de dióxido de carbono está lancando partículas de gelo submicronicas finas para a coma, onde elas subliman longe do núcleo, alimentando o alcance inmenso do envoltorio. Mecanismo raramente observado nesa magneten. A discrepancia de escala é difícil de exagerar. Uma rocha do tamano de unha cidade envolta en unha atmósfera que ofusca planetas. Uma emissao de gases que supera as previsoes mordens de grandeza. Uma composica o química que parece saída de unha receita de outro sistema estelar. Por enquanto, os dados serven como alerta por si só. A algo en 3/diagonal Atlas que está alterando as leis da física cometaria, kilo de dióxido de carbono por vez. A teoría das cores nao costuma asombrar astrónomos. Mas, en 16 de setembro, as leituras no espectro de 3/diagonal Atlas impuserán tipo inédito de reflexao. Pico en 518 nanómetros, ven no centro do verde, cortou o ruido de forma máis aguda e anticipada do que cualquier simulacao había previsto. Os registros fotométricos do Yemenat South detectaran mo aumento primeiro. O pipeline de imagens gerenciado naquela semana por Catalina Hernández marcou cada cuadro como asterisco. Súa notacao particular aos colegas dicía, o envelope verde rasgou o ceu preauroral como unha tocha química, algo imprevisível para esa distancia heliocéntrica. O verde nao era discreto. Observadores visuais en 3 continentes relataran o mesmo brilo fantasmagórico, frecuentemente o descrevendo como algo antinatural, guase eléctrico. Para especialistas en química cometaria, esa tonalidade indica C2, carbono diatómico, iluminado pela radiacao ultravioleta solar. De ordinario, cometas reservan seu verde para o interior do sistema solar, como pigmento surgindo apenas cuando a luz solar disocia moléculas orgánicas. Aquí, o fenómeno apareceu semanas antes do esperado e con unha intensidade que ignoraba o manual das regras. A equipe de Hernández cuantificou a forca das linas de emissao e descubriu que ela competía como os cometas máis luminosos já documentados, a pesar de Atlas aínda estar distante do forno solar. A justificativa técnica é direta no papel. A fluorescencia do C2 surge da liberacao e estitacao de material carbonáceo a medida que o cometa aquece. O que nao é simples e o momento. Modelos baseados en décadas de levantamentos cometarios antecipan crecimento progresivo. Ven dúas linas ascendendo ao ultrapasar limiares térmicos no núcleo. Atlas desrespeitou o roteiro. Espectrógrafos do Chile, Polonia e a Bahía exhibiran o mesmo pico precoce. A lina verde emergindo do ruido de fundo como unha certeza que mal deixaba espaco para incertezas. Hernández defendeu a prudencia, distribuindo imagens brutas e procesadas lado a lado, alertando para o perigo de artefatos digitais. Nao estamos perseguindo ilusoes, escreveu ela. Mas nese dominio, ilusoes poden parecer auténticas. Aínda asín, o acordó se solidificou. O verde era genuíno, nao erro óptico. A coma do cometa, já expandida a escalas planetarias, agora exhibia unha marca espectral que a distinguía de cualquier outro visitante interestelar. Algúns cogitaran sobre unha EGK ultradensa de cadeas de carbono, ou outros sobre reacoes químicas exóticas originadas no verco remoto do objeto.
cada teoría enriquecía o enigma, más nenuma esclarecía por qué o verde surgiu tao cedo ou por qué relucia con tamana vigorosidade. O espetáculo era hipnotizante. Por algumas noites en meados de setembro, o CEUA presentou show que desafiaba tanto a distancia cuanto as expectativas. Os dados narraban unha saga de energía e turbulencia, de moléculas despedacadas e reestruturadas no vacuo gélido entre estrelas. Mas por tras de cada exame, unha interrogacao persistía. Que tipo de corpo celeste ostenta o halo esmeralda antes da hora? E que segredos maíz esconde en súa luminosidade? O jato de luz, afiado e voltado para o Sol, dividiu o envelope do cometa logo após 9 de setembro. Nao unha cauda común, era unha anticauda, feixe de poeira aparentemente direccionado de volta ao Sol, contrariando a regra clásica de que as caudas cometarias sempre se afastan do vento solar. A geometría desa ilusao é incomún. 3/diagonal Atlas abanca en órbita retrógrada, oase 175 grados desalinada da eclíptica, e a lina de visao da Terra corta oase de raspao o plano de poeira. Por algúns días, o disco de poeira do cometa e o ponto de observacao se alinaran con precisao tal que partículas ejetadas meses antes, agora atrasadas moito atrás, parecían projetarse á frente, en direcao solar, gracas ao jogo de perspectiva. E o alinamento pasajeiro, más que transforma a poeira do cometa en pico luminoso, capturado en esposícoes profundas da Polonia ao Chile. Contudo, a anticauda é apenas o inicio do quebracabeza. A equipe de polarimetría da Universidade de Varsovia, sob lideranca do Dr. Marek Novak, realizou unha barredura en ángulo de fase de apenas 7 grados. Seu achado, mínimo de polarizacao negativa de menos 2,7%. No universo da ciencia cometaria, iso soa como alarme. A maioría dos cometas oscila en torno de menos 1% ou menos 2% neses ángulos. Unha marca de graos de poeira porosos e irregulares, espalando a luz solar de volta á origen. Aquí, o valor é máis profundo, máis intenso do que en cualquier cometa recente, inclusive o notorio Saidin-Spring. Os números indican nao só poeira, mas unha estrutura poeirenta. Partículas organizadas, quica alinadas, en filamentos ou laminas densas o suficiente para polarizar a luz além do habitual. O que podería moldar tal arranjo? A química fornece unha pista. A coma de Atlas abunda en dióxido de carbono, volátil capaz de impulsionar jatos violentos e graos submicronicos finos para o espaco. Se o degaseamento for direccionado por fraturas, aberturas ou até forcas electrostáticas na coma, a poeira podería ser arrastada en fluxos coesos, cada funcionando como pequeno polarizador. Filtro de cenite. Os dados do grupo de Varsovia, cruzados con imaxens amadoras da mesma semana, revelan que o brilo das caudas anti e a polarizacao atingem o pico simultaneamente, sugerindo unha origen compartilada. O ángulo de fase é crucial. Con 7 grados, a luz solar incide oase perpendicularmente sobre o PO, intensificando o efeito de retrodispersao. A polarizacao negativa nese ángulo é característica de agregados de alta porosidade, aqueles formados no frío e na escuridao do espaco interestelar. Contudo, a magnet da medicao, de menos 2,7%, leva o achado ao territorio inexplorado. Nenun cometa conocido do sistema solar exhibe o mínimo tao profundo aliado ao pico de poeira tao estruturado. Por ora, a anticauda permanece o enigma silencioso, evidencia visible de que o PO ao redor de 3/diagonal Atlas nao é unha nubema aleatoria, mas algo máis organizado, máis intencional. Se esa orden resulta da física natural dos cometas ou indica algo artificial continua sendo unha que está en aberto, cada nova observacao aponta para unha estrutura que é ao mesmo tempo bela e inquietante. Unha geometría cósmica que resiste a explicacoes simples. 3 de outubro de 2025 está marcado en vermelo en todos os calendarios dos planejadores de MISOES. Nese día, 3/diagonal Atlas pasa por Marte a unha distancia de 0,19 unidades astronómicas, cerca de 28 miloes de km en unha temporada já repleta de encontros con cometas e asteroides. Este é o único visitante interestelar ao alcance de planeta. A chance é rara e pasajeira.
As sondas en órbita marciana como o Mars Reconnaissance Orbiter, o Cassis no ExoMars Tracegas Orbiter, o HRSC no Mars Express enfrentamu e tabuleiro de xadrez de escolas. Emails internos, citados máis tarde en resumos de imprensa da ESA, describen unha casa dividida. Equipes científicas presionando por cada cuadro posible. Operaco es avaliando os riscos de redireccionar naves con antecedencia mínima. A efeméride do objeto é actualizada quase diariamente, deixando pouca margen para falas. Cada sonda ten súas limitacoes. Ángulos de painéis solares, largura de banda de dados, margens de seguranza dos instrumentos. A janela para imagens se mede en horas, nao días. O cenario EUM-CEU acelera-cao. No final de setembro, 414p/diagonal Perijove atravesa o perihelio. 2/diagonal Borisov gana manchetes con súa propia aproximacao a terra. C/diagonal 2023-3, Lemon, segue rumo a UM rocar como Sol en novembro, en cuanto unha onda de asteroides menores serpenteia pelo sistema solar interno. O impacto é unha especie de triagem observacional. Directores de MISOES precisan decidir. Gastar recursos valiosos en UM cometa cujo comportamento está reescrevendo as regras ou adherir as campanas agendadas e arriscar perder UM evento único en Geracoes. Nos bastidores, a presa aumenta. O ensame de objetos lotando o ceo outonal só amplifica a urgencia. Cada candidato a observacao é sopesado contra a singularidade de 3/diagonal Atlas. Súa origen interestelar, súa coma dominada por CO2, seu histórico de desafiar previsoes. Horarios SAO reescritos. Protocolos de imagen, normalmente fixados meses antes, SAO rasgados e reconstruídos da noite para o día. O estrese operacional é tangível. Toda alteracao traz o risco de dados perdidos ou, paie, violacoes de seguranza instrumental. Aínda así, o caso científico é irresistível. Nenuma sonda marciana jamais capturou UM cometa interestelar tao perto de UM planeta. Os dados, se obtidos, poderían esclarecer que esto es sobre a estrutura do PO, ejecao de gases e a física fundamental de objetos visitantes de além do sistema solar. A medida que 3 de outubro se aproxima, a sensacao de unha oportunidade única e irrepetível domina. O ceo está agitado, mas por algunhas horas, todos os solares automáticos e humanos fixanse en UM soalvo. O resultado nao apenas preencherá unha lacuna en unha temporada lotada de descobertas. Ele definirá o tom para como a ciencia planetaria ri cuando o cosmos inaugura UM novo capítulo de caos. Todo anómalo precisa de unha referencia para o cometa 3/diagonal Atlas. Esa base ven de seus dois predecessors interestelares, 1/diagonal Oumuamua en 2017 e 2/diagonal Borisov en 2019. Ambos reescreverán capítulos da ciencia planetaria, mas de maneiras marcadamente distintas. Oumuamua surgiu como UM Enigma. Sen coma, sen cauda, unha curva de luz que variaba como a rotacao, mas sen liberacao de gases. Súa traxectoria pelo sistema solar desviou ligeiramente do camino ditado apenas pela gravidade. Sutil, persistente e aínda inexplicada. Borisov, en contraste, foi o cometa interestelar de libro texto. Seus gases e poeira obedecerá máis regras, como agua e monóxido de carbono impulsionando a actividade, e súa curva de brilo alinada a modelos para visitantes do sistema solar. Os números facían sentido. A física se sustentaba. Cientistas cautelosos con reacoes exageradas a outliers basearan súas expectativas para 3/diagonal Atlas neses precedentes. Eles preparáramos paiplans de dados con rutinas afiadas na subida estável de Borisov e no silencio teimoso de Oumuamua. A previsao era unha curva de luz que crestería como a distancia heliocéntrica, unha coma que se expandiría junto ao aquecimento solar, unha ejecao de gases que tracaría o arco familiar e previsível. Conjuntos de dados de aceleracao de telescopios terrestres e espaciais estaban prontos para detectar cualquier desvío do movimento gravitacional, tal como ficerán como a deriva curiosa de Oumuamua e o perfil clásico de Borisov. As primeiras semanas de monitoramento seguirán de perto as previsões iniciais. As medicoes fotométricas precoces revelaran un aumento suave, do tipo que se encaixa perfeitamente nos limites dos modelos de cometas.
verificacoes de aceleracao realizadas por equipes do JPL, ESA e Harvard nao detectaran cualquier indicio de impulso nao gravitacional. O cometa manteve súa trayectoria hiperbólica con exactidao. Suas solucoes orbitais nao demandaran ajustes adicionais. Por instante, o 3/diagonal Atlas pareceu repeteco de Borisov. Intruso, sin, más que respeitaba as normas. Enseguida, chegou setembro. O salto na magnetn, a coma descontrolada, o espectro dominado por CO2. Cada dado novo ampliaba os parámetros iniciais. Especialistas no Centro de Planetas Menores e no Centro de Coordenacao de NEOS examináramos registros de aceleracao, cacando cualquier traco do efeito muade ou muamua. Nada apareceu. A rota, pelo menos até o momento, continua puramente gravitacional. A irregularidade, ao que parece, reside no trajeto, mas na física, na química, na composica ou na luminosidade, e no movimento. O padrao inicial, outrora reconfortante, agora delineia o enigma. As probas indican nao cometa fugitivo, mas cujos procesos internos diferen de tudo o que a área já registrou. Semuma evidencia clara de forca nao gravitacional, a atencao se volta para a composica o química e o peo do objeto, onde as verdadeiras discrepancias e posiblemente as solucoes se encontran. Cuando os dados escasean, as hipóteses florescen. Anocao de que o 3/diagonal Atlas posa ser algo além de cometa, como unha sonda disfarcada, artefato tecnológico ou o primeiro emisario intencional de outra estrela. Os debates se baseian en tres alicerces. Primeiramente, a coma do cometa, regida pelo dióxido de carbono en vez da agua, evoca motor operando con combustible exótico. O CO2, defenden, nao é mero volátil. Na debida montajem, serve como propelente. A ciencia por tras nao é ficao. O aquecimento solar directo pode activar jatos de dióxido de carbono. En tese, unha estrutura projetada para captar e ejetar ese gas podería se deslocar ou ao menos variar súa intensidade luminosa. En segundo lugar, a polarizacao. A leitura da equipe de Varsovia, de menos 2,7% en ángulo de fase de 7 grados, representa o mínimo máis pronunciado já anotado para cualquier cometa nos últimos tempos. Alguns podcasts rotulam iso como marca inequívoca de poeira organizada ou filamentos artificiais. Académicos rebate, invocando experimentos laboratoriais, graos fractais de alta velocidade poden gerar efeitos parecidos, sobre todo se carregados e orientados por forcas electrostáticas e muma coma rica en CO2. A pesquisa é confusa, mas as teorías sao elegantes. Orde monde o caos imperaría. Unha forma que suxere propósito. Terceiramente, o vacuo de dados. As imagens ausentes de setembro e o mutismo dos grandes observatorios viraran lena para mil suposicoes. Será que a lacuna resulta de bañáis alongamento solar e agendamentos, ou de controle de informacoes? Influenciadores apintan como esquema, unha cortina puxada ben cuando o objeto fica máis intrigante. Cientistas, por súa vez, aluden as mesmas limitacoes que ofuscarán todo cometa próximo a conjuncao. Margens de seguranca, atrasos nos procesamentos e a geometría inescapável do sistema solar interno. O paradoxo de Fermi paira ao fundo. Se o cosmos pulula de vida, por que nao se esconder entre hordas de detritos naturais? Por que nao infiltrar unha sonda no ruído estatístico de cometas e asteroides? O enredo fabricado encanta. Dióxido de carbono como disfarce e combustível. Polarizacao como sinal encriptado. O silencio como interruptao calculada. Contudo, cada afirmacao balanca na fronteira do verosímil. Sempre paso a frente das probas. Por ora, os fatos respaldam apenas o visível. Cometa que desafía as convencoes, mas nao as leis da física. O maíz e espelo ecoando nosa ansia por sentido no veicio entre emisoes. As imagens de Julo double seguen disponíveis, e os espectros de 6 de agosto do JWST pasaran pelo procesamento sen demora. Mas conforme o brilo e o padrao do cometa entrara aceleracao, o ritmo das divulgacoes públicas vacilou.
Nenhuma foto nova do HST ou JWST surge nos arquivos oficiais de setembro. O cronograma do Yemenar, normalmente guía aberto, NAO registra reservas para o 3/Atlas no período crucial en que a curva de luz desviou do esperado. A separacao angular do cometa en relacao ao Sol, que era como do 45 grados no final de agosto, despenca para 30 grados até o fin do mes. Para o HST e JWST, eses valores sao limites rígidos. O perigo aos instrumentos e circuitos é innegociável. Até telescopios terrestres, con súas restricoes de horizonte e crepúsculo, enfrentan janelas cada vez menores a medida que o cometa se aproxima do Sol no ceu preauroral. Redes de amadores proseguen con relatorios e fotometría, mas os dados de alta resolucao e multibanda dos observatorios principais estao ausentes dos registros públicos. As asesorias de imprensa, tao activas nas campanas de julio e agosto, NAO emitem alertas recents. O perigo NAO é de trama, mas de ponto cego. Objeto reescrevendo as regras da física cometaria, justamente cuando os melores solares do mundo sao compelidos a desviar. Para quen segue a narrativa, a escasez de setembro serve de alerta. Ás veces, as mudancas máis fascinantes do universo os eventos celestes se desenrolan por tras de UMBU de rotinas, protocolos e configuracoes orbitais. Cada fenómeno astronómico significativo gera seu propio añel de perigos. Contudo, o 3/Atlas ten compelido os modeladores de escenarios a noites en claro e contas inquietantes. A escasez de dados en setembro vai além de mero aborrecimento, representa unha brecha en que as condutas máis instáveis do cometa podense manifestar sen ser percebidas. Para os profesionais dedicados a calcular o improbável ao longo de súas carreiras, esta é a época de exercicios mentais. Ese o núcleo se despedacar, oculto pelo Sol? Será que unha erupcao repentina, invisível da Terra, podería desviar a trayectoria o suficiente para modificar o sobrevoo de Marte ou lancar o ensame de fragmentos en rotas inéditas pelo sistema solar? Os cálculos sao ao mesmo tempo desalentadores e fascinantes. Unha variacao de velocidade de 5 km por segundo, liberada en unha única ejecao intensa, podería transformar o sobrevoo distante en impacto directo en Marte. Iso nao é unha previsao, mas unha análise de sensibilidade unha indicacao de pouco basta para que os dados cósmicos rolen de forma distinta. A fragmentacao microscópica, o desprendimento gradual de lascas geladas, se revelaría por medio de brilos periódicos sutis. Pena que os telescopios máis avancados do mundo estejan cegos pelo ofuscamento solar. Nenun indicio dese tipo foi validado, mas a falta de probas nao equivale a proba de inexistencia. O cometa reapareceu á vista no final de novembro, instantes antes de súa aproximacao máxima a Terra, a 1,88 unidades astronómicas, en 19 de decembro, proporcionando a oportunidade inicial para inspeccionar trilas de detritos, explosos recents ou desvíos discretos na rota. O público clama por esclarecimentos, mas a comunidade científica opera nos bastidores, vía canais discretos e relatorios internos. A terminología é cautelosa, janelas de risco, vigilancia por saínais de fragmentacao, acompanamento de dispersoes mínimas. Os riscos sao epistemológicos, nao vitais. O que se perde na zona cega nao é a seguranca, mas a chance de observar o objeto interestelar incomún redefinindo as regras do jogo. Os tres fundamentos persisten firmes, unha curva de luz que desafiou todas as expectativas, unha atmósfera de dióxido de carbono descontrolada e grau de polarizacao de poeira que nao se encuadra nos padroes convencionais. En cuanto o nao se ergue, os modeladores de escenarios proseguen con súas simulacoes, cientes de que o ato seguinte depende do que o universo optará por mostrar. En 14 de setembro de 2025, o Centro de Planetas Menores registrou aumento de más 1,6 magnitudes na luminosidade de 3/Atlas, desencadeando unha reacao mundial. Análises espectroscópicas rápidamente identificarán unha coma dominada por dióxido de carbono, con máis de 700,000 km de extensao, ao redor de núcleo inferior a 2,8 km de diámetro. Leituras de polarizacao anómalas, atingindo menos 2,7% próximo ao ángulo de fase de 7 grados, continúan sem explicacao pelos modelos actuais de cometas. A pesar das imagens públicas do HST, JWST e Yemenar até o final de agosto,
as divulgaco es de dados de setembro rarearam, sem justificativa oficial além de periodos de dados propietarios e limitacoes geométricas de observacao. Nenuma aceleracao nao gravitacional ou usainais de radio foi confirmada. Ao pasar por Marte a 0,19 unidades astronómicas en 3 de outubro, a maior parte de seu perihelio ficou encoberta pelo Sol. Seja por física natural rara ou por orixens desconocidas, as evidencias até agora indican unha lacuna genuína en noso saber. Como a chegada de novos dados após a conjuncao, as respostas, se existiren, virá o do que for observado, na o do que for conjecturado.